Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura toni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Pois este ano está sendo a vendimia máis temperán desde que estamos aquí na adega, non? Tuvemos un mes de agosto cálido, incluso final de julio, levamos prácticamente 2 meses sin chover, e o que viña sendo unha viña, un ciclo máis ou menos como os dos últimos anos, estas últimas 4 ou 5 semanas, pois adiantouse, entonces, pois, seguindo xa os muestreos, a evolución da acidez e do agrado alcohólico, a uva está espectacular, está moi sana, está moi ben balanceada, a acidez e grado, está moi sabrosa e témola que sacar pois no seu punto óptimo, que entendemos que é a partir de ahora. Entonces xa estamos en faena. Empezamos xa fai 2-3 días e agora xa arrancamos pois a tope xa para sacala pois a maior parte no seu punto óptimo, e as viñas que están un pouquiño máis hacia o interior, hacia a zona de Meis, hacia a zona de Meaño, que son un pouquiño máis de altura, un pouquiño máis retrasadas, esas esperaremos unha semana ou 10 días máis, entonces pois o vamos facendo de xeito secuencial, a uva está sana, está esperando unha por outra, entonces estamos contentos de como se está desarrollando a vendimia este ano. Bueno, a viña ao final é un cultivo de secano, entonces pois aínda que hai seca, realmente na primavera e no inverno choveu, o suelo estaba recargado, e despois os viticultores pois fixeron unha xestión das cubertas vexetais, bueno, pois xa un pouco intuindo o que podría vir, e o que está facendo un pouco adiantar o que é o ciclo, pero realmente non únicamente as viñas máis novas ou as viñas que están nos terrenos un pouco máis serenosos e máis pobres, donde sí que pode haber algo de estrés por falta de agua, non? Pero en general este estrés moderado venlle ben para a maduración e a calidad está sendo moi boa. O control de mildio a principio de campaña, nos meses de maio e a principios de junio, tuvemos aí un pequeno tal, pero despois xa nos meses de julio e agosto, cando deixou de chover, eses pequenos focos que pudo haber quedaron controlados, e realmente é moi difícil encontrar unha viña que teña problemas sanitarios, non? Entonces eu desde que estou no oficio, pois creo que é a campaña máis san e máis tranquila que levamos, non? Entonces, bueno, pois os viticultores disfruten pois do traballo de todo o ano, e agora toca sacar a colleita e a facer boviña. Os viticultores fixemos o noso traballo, agora esperamos que os da bodega pois fagan o seu e realmente pois chegar a
tanto en cantidad, pois intuímos que vai ser histórica tamén no número de kilos, incluso maior co ano pasado, e despois a calidade do produto da uva así, a día de hoxe está sendo moi boa. Nos adiantamos máis que outros anos un pouco facendo pois este exercicio de saber cando é o óptimo de colleita, e así o facemos para que despois en bodega pois teñan ferramentas para facer o mellor viño posible. Estamos, por unha parte, facendo unha selección de parcelas. Nesta parcela, exactamente, estamos con unha selección de viñas próximas ao mar, que tamén suelen vir un pouquiño antes que a parte interior. É o que estamos facendo. Primeiro as seleccións, estas viñas que veñen un pouquiño máis tempranas. O espumoso xa o sacamos nos primeiros días, polo menos unha parte importante, e despois, bueno, pois esperando a ir monitorizando parcela por parcela para dar este orden de vendimia dos máis de 330 viticultores que somos os socios e os seus colaboradores, casi somos 400 familias que nos dedicamos a eso. Hai que ordenalo un pouco, conocendo as parcelas, para que todo o mundo vaya sacando pois, no seu momento, e que vaya encaixando tamén pois coas peculiaridades tamén que teñen coa mano de obra da vendimia, non? Que é outro dos hándicaps que temos os viticultores, que temos que un pouco apoiarnos en outra xente que nos ven a axudar para esta tarea. Nós estamos preparados, é dicir, estamos dimensionados para, se o tempo ben complicado, poder sacalo prácticamente en 7-10 días, non? Se o tempo está bo, o que facemos é unha vendimia un pouco máis alargada no tempo, esperando por estas parcelas que veñen un pouquinho máis atrasadas para que collela no seu punto. Entonces o que facemos é, en vez dunha vendimia tan concentrada, un pouco máis alargada no tempo. De todos os xeitos, empezando o 25 de agosto, prácticamente como empezamos, a mediados de setembro, pois pode que ser que quede algunha tema testimonial, pois un vindel, unha lecia, algunha cousiña puntual, pero en general a maior parte da colleita xa estará dentro. Realmente esta chuvia pois rehidrataría un pouquiño máis a uva, lavaría un pouquiño, pero realmente a uva neste momento, tal como está san igual, non? Entonces non sería problema. Sería un problema se cerra, se ven un outono xa, non? Que puxera toda a semana a chover, pero en principio veñen 2-3 días de auga, se chegan a vir, porque realmente as previsións están tan variables, pois ben vida sea. Xa cando fixamos os estudios para, decir, o monitoreo das parcelas, primeiro para información propia, para dimensionar o que é a vendimia, e despois incluso compartimos esta información co Consello Regulador, xa intuíamos que a colleita pois iba a ser un pouco superior ao ano pasado, non?
xa está testeado porque xa temos os primeiros viticultores, as primeiras parcelas dentro, se estáse cumplindo estas expectativas. Sabremoslo a terminar. O 15 de setembro sabemos como foi, pero intuímos de que vai ainda a cousa ben. Pois tuvemos a cantidad de auga no ano prácticamente foi a mesma, pero sí que foi máis estacional no inverno e na primavera, non? Hasta o mes de abril, maio sí que tuvemos auga, foi chuviosa, e despois temos un verán excepcionalmente seco sobre todo en número de días de choiva. Os días que choveron un pouquiño máis abundantes, pero realmente levamos 40 días sin chover, que é un pouco a anécdota desta añada, non desta campaña. Iso que favoreceu é que sanitariamente as viñas estean moi ben, este adianto na vendimia, pero como temos a folla ben cuidada, sana, pois sí que estamos tendo un bo balance entre acidez e grado, que é o que buscamos. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A vendima deste 2025, ademais de estar marcada pola excelente calidade da uva e polo seu inicio temperá, tamén o está pola escaseza de man de obra para a recollida, algo que se ven dando dende hai varios anos. O problema da man de obra non é somente no sector vitivinícola, é en todos, así o trasladan pois empresarios de todos os eidos, por o que a min me toca pois o sector vitivinícola, o sector da horta ten gravísimos problemas para atopar esa man de obra, e tamén pois o sector da ganadería, non? Están tendo pois moitísima dificultade para sustituir ao personal. Por exemplo, a Fundación Amigos de Galicia, a través do seu Servizo de Orientación Laboral de Vilagarcía, xa estación de 86 persoas en distintas adegas de Rías Baixas. En total recibirán 98 solicitudes. Preto dun 23% dos contratados son persoas inmigrantes con permiso de traballo. Dende a Xunta de Galicia se solicitou pois esa competencia en materia de traballo para poder axilizar pois os permisos, e eu pois dende aquí o que corresponde á Xunta de Galicia pois é pedir axilidade, non, para que pois os que chegan a Galicia dende calquera parte do mundo pois poidan ter eses permisos de traballo o máis axiña posible para dar resposta a esa necesidade de man de obra que hai. Precisamente a imposibilidade de contratar a persoas solicitantes de asilo ou refuxiados sen permiso laboral é unha das cuestións que, segundo Amigos de Galicia, deixa fora un colectivo que estaría disposto a cubrir estas necesidades, pero que está agardando unha resolución administrativa que pode tardar meses. A falta de transporte ou a coincidencia de campañas entre as adegas son outras das cuestións que dificultan atopar a man de obra necesaria para a vendima. Tamén o carácter temporal dos contratos, xa que por prestacións ou rendas mínimas. Unións Agrarias non está satisfeito coa xestión do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. O sindicato acusou o órgano de favorecer un modelo que beneficia as adegas en detrimento dos pequenos produtores de uva. Pero non olvidemos, as bodegas son imprescindibles, non son o noso enemigo. Pero nós tamén somos imprescindibles para que exista. Temos que entendernos. Ora, defendemos intereses radicalmente distintos. A bodega, canto máis barato sea a uva, mellor conta resultado ten. O viticultor, canto máis lle paguen pola uva, mellores rentas teñen. Bueno, pois deberamos nos facer pensar que cada vez cerran máis viticultores e incrementan máis adegas. E temos unha administración que cree que o problema da viticultura en Galicia se reduce en xenerar cartos públicos para quen comercializa sin exigir llana a cambio. Aseguran que nos últimos 4 anos a DEO perdeu máis de 300 viticultores. Pola contra, as adegas fixeron medrar as súas plantacións. Tamén concentran as axudas públicas. Dende Unións Agrarias denuncian que 20 adegas do Salnés concentraron tantas axudas como 600 viticultores. Ademais, o 100% das subvencións para exportación e reestruturación foron para este elo da cadea.
é que nos últimos 4 anos perdemos viticultores, máis de 300, sumamos máis hectáreas, máis de 600 hectáreas máis de produción de albariño e máis de 15 millóns de kilos. Quer isto dicirse que cada vez as uvas producenas menos viticultores e producenas máis bodegas que plantan hectáreas. Prácticamente de 20 bodegas do albariño coparon casi tantos cartos como 600 viticultores que reestructuraron. Por lo tanto, con cartos públicos estamos axudando a poñer grandes plantacións de adegas. Ante esta situación reclaman que as axudas ás adegas estean condicionadas a garantir contratos de compra aos viticultores. Non pode ser que o 100% das axudas que se destinan cada ano á viticultura en Galicia vayan exclusivamente ao sector das adegas. No documento vaivos que encopa o 50% das axudas á reestructuración 20 adegas do Salnés, que encopa o 100% das axudas para vender no estranxeiro 10 adegas do Salnés, etc. etc. E nos parece ben que se lles axuda ás adegas, pero entendemos que con cartos públicos hai que a continuación exixir que non poden recibir axudas públicas aquelas adegas que non firmen contratos homologados de abastecemento de uva. Non podemos financiar con cartos de todos os galegos que unhas adegas sustituyan os viticultores por plantacións en monte comunal e, polo tanto, apostemos por unha denominación de origen totalmente distinta sen a base social que lle dan os 5.000 viticultores que ten o Salnés. O sindicato tampouco está conforme coa decisión do Consello Regulador de non aceptar a petición que presentaron para que se incrementara o límite de produción, que actualmente está establecido en 12.000 kilos por hectárea. Aseguran que a colleita deste ano será excelente, con acios máis grandes e pesados. Que nadie pense que se pide en general, que se pide para todas as parcelas. Pídese para aquelas parcelas que están ben cuidadas, moitas veces de pequenos viticultores que están todos os días debaixo da viña e que o coidan con mimo, pois aquelas que sobrepasan os 12.000 kilos. Pero, como dice o reglamento, aquelas parcelas moi pouco productivas ou que non están ben cuidadas polos viticultores, o reglamento dice que non pode entrar unha sola uva máis que a que ten a parcela. Logo non é en general, é solo para que exceden o rendemento e que teñen síntomas de moi boa calidad. Hai unha estimación de Rías Baixas que en setiembre haixa entre 13 e posiblemente 14 millóns de litros, que sería o óptimo que haixa para chegar a marzo ou abril, hasta para que a outra cosecha se poida empezar a vender, e resulta que tamén os datos de Rías Baixas dan que hai 60 millóns de capacidade. Se hai 60 millóns de capacidade de litros, está claro que cabe coseche media. Se hoxe se vindimara, sobrarían depósitos. Porén, defenden que a decisión do pleno do órgano, que din que está dominado polas adegas, de non aceptar este incremento dos copos, obrigará a moitos produtores a vender o excedente a prezos moi baixos. Incluso afirman que quedarán uvas nos viñedos ou que dará lugar a un mercado en B. Ao final, sabemos que na parra non quedan. Logo buscamos que entren legal as de cada parcela e que non perdan diñeiro os viticultores, que poidan vender as uvas todas ao mesmo precio. O que non pode ser que iso valga para abaratar o coste, para que algunhas bodegas ou de algunha maneira acaben metendo esa uva a un baixo precio e pois haixa unha competencia desleal no mercado, porque pode haber un viño que se venda moi barato e estea ganando máis co que o vende a un precio medio. Logo é que queremos que sea transparente entre todas baixa a tarxeta de cada viticultor das uvas reales que ten. O sindicato anunciou tamén que está disposto a acudir aos xulgados para acceder aos expedientes de novas plantacións e demandar controis máis rigorosos e transparentes na vendima. Así que para aprobar unha colleita como vocal vou exixir, se o teño que facer nun xulgado, acceso a que certificación de número de kilos se fixeron a determinadas plantacións novas de determinadas bodegas. A que certificación de número de kilos se fixeron a determinadas parcelas que me consta porque se ve físicamente que están abandonadas. E só así seremos conscientes e acabaremos con este trampantojo de que, como teño para compensar con parcelas que non están no pleno rendimiento, estou fastidiando
ao verdadeiro viticultor profesional que quera acabar cas uvas virtuales e quera apostar polas vías de calidad. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Mentres en Rías Baixas, baixo as viñas, comeza a actividade da vendima, a estampa é ben diferente en algunhas zonas das provincias de Lugo e Ourense. Nestas provincias, milleiros de hectáreas foron arrasadas polos incendios forestais deste mes de agosto e moitas adegas viron estragadas as súas producións. Foi o caso da adega Tapias Mariñán do concello de Verín, pertencente á denominación de orixe Monterrey. Hai uns días recibiu a visita do presidente da Xunta. Alfonso Rueda referiuse o impacto das lapas en zonas vitivinícolas a poucos días da vendima. Nalgúns casos serviron de cortalumes, pero noutros non foi posible salvalas. E sinalou que a Xunta está a avaliar a extensión afectada e a reunirse coas denominacións de orixe. Neste eido, o titular do Executivo galego indicou que, igual que en todas as zonas afectadas, as adegas veránse beneficiadas polas axudas que se lanzarán despois da realización dun Consello Extraordinario en Ourense, previa a avaliación da situación global das rexións e persoas damnificadas. Tal e como destacou Rueda, buscarase poder pagalas canto antes. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.